A Dirección Xeral de Gandería, Agricultura e Industrias Agroalimentarias ten prevista manter unha xuntanza informativa coa Asociación de Empresarios Gandeiros e Agricultores da Limia para abordar a cuestión da praga da couza guatemalteca da pataca, unha sesión a que tamén estarán convocados os produtores desta comarca a maiores das reunións previstas xa con representantes da Indicación Xeográfica Protexida Pataca de Galicia. O goberno autonómico quere trasladar unha mensaxe de tranquilidade á opinión pública sobre as garantías que existen para a comercialización e o consumo da pataca limia, que non está afectada por este problema localizado no norte de Galicia e en zonas fundamentalmente de autoconsumo.